Ola a todos, boas tardes, son Juanma, estamos hoxe aquí os de Lares para coñecer esta vivenda que acabo de terminar de ver ahora mismo. Vamos a presentar porque trátase dunha vivenda que vai estar disponible á venda. Unha vivenda situada moi preto do casco urbán, ahora mesmo estamos a 50 metros da Rúa Enseñanza, a altura do Colexio Compañía de María, por tanto unha vivenda que está a uns 4 ou 5 minutiños do centro camiñando. Esta vivenda é unha vivenda que non conta con parcela, ten en medianeira pola parte de atrás e según accedemos á vivenda, pois o que nos atopamos é a fachada principal, onde está a zona de acceso que dá entrada á vivenda. Nesta fachada principal vemos parcialmente un soto. Este soto a día de hoxe está dedicado á garaxe, un soto con altura máis ou menos dun 2 metros e como podemos ver neste soto está a caldeira para a calefacción, caldeira de gasol, co depósito e demais. A vivenda é unha vivenda que debe ter en torno a uns 40 anos, unha vivenda con estructura de hormigón, vivenda de ladrillo, e é unha vivenda que está totalmente habitable, unha vivenda que a día de hoxe se utiliza sobre todo na temporada de verán. A vivenda na súa fachada traseira dispón dun patio, onde teñe un pilón, está un tendal, e un patio que a través das escaleiras que se ven aí no lateral dá acceso a esta varanda, galería, onde nos atopamos, galería aberta, que antecede a entrada do que dá acceso ao fallado, ao tellado. O tellado a estrutura de madeira de eucalipto, con tella de barro, tella plana ou castellana, está en perfecto estado. Esta fachada traseira dá a través dun pequeno camiñiño, un carreiro, a carretera que sube á zona da Choupana, da Pedra, en Serra Nacente. Interiormente, a vivenda está distribuída en tres dormitorios moi amplios, sobre todo dous deles, os que dan as ventanas á zona traseira, á zona do patio traseiro, e un terceiro dormitorio. Conta con unha sala independente e na zona de entrada da vivenda está a cociña que conta con gas para agua quente e con gas para cociñar. E a día de hoxe, como vimos no comenzo, ten xa instalado a conexión para gas ciudade, o cual ten os servicios completos, xa que a agua é a través de traída municipal. Trátase dunha vivenda, como vos decíamos, así xa para resumir, vivenda moi preto do casco urbano, que vai estar dispoñible á venda, totalmente habilitable, e que todos aqueles interesados, pois xa sabedes, nos podedes consultar directamente, vindo pola oficina a Fonte do Galo, ou chamando por teléfono, lares.gal, e nada, esperamos as vosas consultas e que sea do voso agrado. Vémonos.